Pois, boa tarde. Teño que confesar, e Rosa sabe, que eu estou aquí con, decía eu a ela, con moitas reticencias precautorias. Non sei moi ben o meu papel aquí, porque é evidente que eu non represento a ninguna Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Me decía que eu podía contar algunhas cousas, e efectivamente o que vou facer é contar algunhas cousas. A mellor algunhas, se advirto que non teñen moito que ver coa conservación preventiva, si teñen que ver todas co patrimonio cultural. Levo, me dá repelús decilo, máis de 50 anos relacionado co patrimonio cultural. E isto para o que dá, fundamentalmente, é para que vayas acumulando experiencias, para que vayas acumulando, en moitos casos, anécdotas, e perdón se me excedo nas anécdotas, pero creo que son anécdotas representativas do que pasou e do que pasa co patrimonio cultural, desde o punto de vista, intentarei enfocalo, intentarei caer sempre aí, desde o punto de vista da súa conservación e da súa utilización pola sociedade. Para min é fundamental que o fin último sexa a sociedade, non o ben en sí, que merece ser conservado, preventivamente ou paliativamente, ou como lle queiramos chamar, senón que eso sirva á sociedade, non simplemente o obxecto en sí mesmo. Esta xustificación, que me sirve ademais de agradecemento, porque pensaran en mí, supoñendo que aquí podía aportar algo, desde logo xa advertín que o título de criterios sobre conservación preventiva era francamente excesivo, porque podía pensarse que eu viña aquí dar unha especie de manual de criterios, cousa que é lóxicamente impensable que o faga eu aquí ou noutros lados, non? Entón, lle pedín que no título puxeran sobre os criterios, acerca dos criterios, porque si podemos falar dos criterios, pero non vou explicar os criterios de conservación preventiva como en boa medida xa facía agora Rosa Benavides, non? Non precisa maior explicación, por outro lado, ao concepto de conservación preventiva. Cito aquí o que me dixo Rosa Benavides cando contactou comigo, que a mellor conservación preventiva é a señora maior que ventila a igrexa, barre e cambia os mantéis. Esa é a señora que fai a conservación preventiva, non? Nunha igrexa rural ou noutros sitios. Tamén comentábamos que se trataba de conservación preventiva fundamentalmente do patrimonio material. A min, personalmente non estou moi convencido, non estou nada convencido, de que haxa que separar o material do inmaterial. Ambas cousas van implícitas, non? Metodolóxicamente podemos dedicarnos ao patrimonio material e outros se dedican ao patrimonio inmaterial, pero en cuestión de patrimonio cultural ambas cousas son indisociables, non? E se falamos, por exemplo, o tema que a min máis me absorbeu, que pode ser a arqueoloxía, pois isto é obvio e é irrebatible. Entón farei uns comentarios a respecto dos tres bloques clásicos, a arqueoloxía, a arquitectura, a arte e a etnoantropoloxía. Pero ollo porque non son os únicos. Ou se sabemos que gracias a que, ou por culpa de, ou por mor de, que patrimonializamos xa desde hai prácticamente 15 ou 20 anos, polo menos, patrimonializamos prácticamente todo, e cada vez máis. E isto está ben, un abstracto pode estar ben, pero acumula máis problemas dos que tiñamos hai 20 anos, porque están patrimonializadas cousas sobre as que é obvio que non podemos facer conservación preventiva. Como facemos conservación preventiva, por exemplo, sobre o instrumental agrícola tradicional de Galicia, da Galicia rural? É imposible facer a conservación preventiva de todo o patrimonio etnográfico que temos en Galicia, non? E que, se falamos do patrimonio industrial e dos seus problemas, pois diríamos cousas parecidas. Si me interesa, e me parece que está aí na última frase, que o patrimonio está nun territorio determinado. É moi importante, fundamental, o territorio, a paisaxe, ese territorio histórico que se dá agora en falar, porque se nos referimos só ao patrimonio como elementos illados, estamos perdidos. Estamos perdidos porque non seremos capaces de contextualizalo e moitas veces ni siquiera de transmitilo, xa non digo de estudialo. A memoria está na paisaxe, pero poño aí, hai que intervir sempre. Isto é unha, digamos, unha concesión mediática.
Eu vin na prensa neste último mes dous aspectos que, curiosamente, se refiren a Ribeira Sacra, que está pendente dese patrimonio da humanidade que ven salvar o patrimonio de todo o mundo. En canto é patrimonio da humanidade, parece que queda salvado, e non é así, sabemos todos. Falábase dunha intervención nos penedos do Castro que miran a San Estevo de Ribas de Sil. É necesario intervir neses penedos do Castro? Hai que facerlle algunha pasarela, hai que facerlle algún mirador, algunha ventá, hai que romper ese patrimonio histórico, natural, que está aí desde hai séculos, por non decir millóns de anos en algúns casos, ou queren facer unha ampliación da carretera para subir a San Pedro de Rocas. É necesario facer unha autovía casi para subir a San Pedro de Rocas? Non chega cos visitantes que hai? Estes aspectos a mí sempre me preocuparon e me siguen preocupando moito. Como patrimonializamos todo e como que nos manda é o turismo global e obviamente a gañanza económica e a utilización de patrimonio en primeiro lugar como recurso económico, e despois parece que interesan os outros valores, pois moitas veces a conservación está dirixida a donde non debera. E eu creo que San Pedro de Roca xa tiña visitantes abondo como para que necesite que entren autobuses de 3 eixos, por exemplo. Non insisto, por tanto, acabo de señalar, nos moitos valores do patrimonio. O patrimonio ten moitos esos valores e moitos máis que cada un de vostedes podería engadir ou poderíamos debater, pero é obvio que non pode ser considerado, non podemos facer conservación do patrimonio simplemente para vendelo, simplemente porque veñen turistas. A miña pelexa foi sempre, cando tropezaba con alcaldes, explicarlles que o patrimonio non se conservaba e non se restauraba, non se consolidaba e non se preparaba só para os turistas. Era un deber moral, é un deber, además de legal, un deber facelo por nós mesmos, non para que veñan turistas, non porque veñan deixar moitos cartos. E eu creo que nesta última década, e non digamos xa, se nos arrimamos aos xacobeos, o que prima é facer cousas para que veñan os turistas. E a señora que barre queda desprazada, e a sociedade que está vinculada a ese patrimonio algunhas veces queda desprazada, pese a que, afortunadamente, como tamén señalaba ben Rosa, inzan como, iba a dicir como eucaliptos, pero perdón, inzan como eucaliptos as asociacións culturais que se dedican ao patrimonio. Moitas veces, con moi poucos medios, algunhas veces erradas nas súas concepcións ou incluso a veces na súa práctica, pero que son moi necesarias, son hoxe en día imprescindibles. Pero por seguir avanzando, non quería pasarme do tempo ni moitísimo menos. No ámbito arqueolóxico, que é o que eu máis me dediquei nestas décadas, eu advirto que na conservación do patrimonio arqueolóxico hai uns criterios, e hai uns criterios cambiantes e, ademais, aceleradamente cambiantes. Eu vivo o caso, ainda que sexa desde unha relativa barreira, no Castro de Viladonga. Empezamos con uns criterios, se os terros de erva, que se as lousas, ou se utilizan xa uns morteiros hidrófugos, que todo eso está moi ben, e ademais é normal que sexa así, que evolucione. Pero hai que ter en conta, e esa é a miña experiencia, que isto non podemos certificar que uns traballos de conservación preventiva, de consolidación arqueolóxica neste caso, son positivos hasta que pasan uns anos. Hasta que pasen porque os primeiros criterios funcionaban, pero nos dábamos conta porque ao cabo de 4 ou 5 anos había que melloralos ou había que cambialos. E estou falando dun sitio onde neva todos os anos. Entón non é o mismo un criterio de consolidación e de restauración no Castro de Viladonga que no Castro de Baroña, poño por caso. E isto, ás veces, quero supoñer que eso non se olvida nunca, pero quero dicir que non hai recetas máxicas, e todos saben, os que están nesta sala saben, que non hai receitas máxicas, que todo ten a súa circunstancia. Recordo aquí os valores da ruína consolidada, da que eu en tempos me considerei
un franco defensor. Era preferible consolidar a ruína que ir máis aló, non? Frente a recreacións excesivas, poño aí. Aquí teñen dous exemplos, ao meu modo de ver, porque isto é sempre discutible, debatible, dúas recreacións excesivas. O campamento de Aquios Querquennis, bien agora, en Baños de Bande, anegado a maior parte do ano, e casi todo o que ven vostedes nesa diapositiva é posto de novo. Non é o que se escavou, non é o que apareceu na excavación, que hai restos orixinais, pero a maior parte do que vemos aí é posto de novo. Son escolas taller que fan cantería e que fan un campamento romano. Eu teño discutido co arqueólogo director desto, con Antonio Rodríguez Colmenero, que non creo que ese sexa o criterio adecuado. Neste caso, incluso, se reconstruiu un arco dunha porta. É necesario reconstruir un arco dunha porta? A xente non sabe o que é un arco, que hai que poñerlo físicamente. Ou, na outra diapositiva, a sala de recepcións na vila romana de Veranes, ao lado de Xixón. En Xixón teñen querencia por facer as cousas moi grandes. Sobre 5 fiadas da muralla de Xixón, e son moi amigo da arqueóloga que escavou, construíron unha torre de 15 ou 20 metros de altura. Aquí construíron a sala de recepción do señor da vila romana, do gran señor da mansión da vila romana de Veranes, reconstruindo eso. Non sei. Outras veces, e por acabar, creo que o tema arqueolóxico, a conservación preventiva é inútil. Como conservamos preventivamente o Castro de Fazouro? Miren onde está colgado. Caerá cando o mar diga que hai que caer. Que o mellor é mañá ou o mellor dentro dun millón de anos. Non o sabemos. Pero a conservación preventiva, creo que ese muro que se ve aí, o fixo, non sei se fixera Tomos, creo, hai unha intervención da empresa Tomos dos anos 90, creo, que foi a que consolidou un pouco ese xacemento, pero xa ven que aí a conservación preventiva, deixando aparte o chalé que está chantado na croa do propio Castro, aí a conservación preventiva a vexo eu francamente imposible ou difícil. Alégrome de que Rosa Benavides citara o Pórtico da Gloria, porque a miña experiencia é que se asumiu que era importante a conservación preventiva precisamente a raíz dos inicios dos traballos no Pórtico da Gloria. Despois, se alguén ten interese, podo explicarlle como se iniciou a tanda dos traballos no Pórtico da Gloria. Pero eu aí me din conta, perdón se conto demasiadas anécdotas persoais, pero en todo caso non podía apuntar outra cousa. Me din conta da importancia da conservación preventiva en elementos como o Pórtico da Gloria, en sitios como o Pórtico da Gloria, onde non era só que había que conservar e había que consolidar e había que restaurar en moitos casos, sino que había que prever o que iba a pasar aí. Como ben decía Rosa, un sitio onde pasan millóns de persoas, onde o ambiente, o medio ambiente está moi mediatizado por esas persoas e por moitas outras cousas, e teño que facer referencia á existencia de cando se trabou contacto co Instituto de Patrimonio Cultural de España, coas restauradoras, porque eran prácticamente todas elas mulleres, do Instituto de Patrimonio de Madrid, que incidían moito, máis alá do que quería o Cabido, máis alá do que quería a Fundación, de que o fundamental era prever a conservación preventiva, pensar na conservación preventiva, non en deixar bonito o pórtico, que iso, podía ser relativamente fácil, entre aspas. A cuestión era que iso servira para o futuro, que iso quedara para o futuro. Aí entendín eu perfectamente
que querían decir os conservadores e restauradores cando hablaban de conservación preventiva. E abaixo outra diapositiva que non me resistín a deixar fora, porque ese Aguilar de Campoo. Aguilar de Campoo todos saben que é unha obra monumental e ademais unha obra fenomenal, moi ben feita por José María Pérez, por Peridis, detrás da obra do que se fixou en Aguilar de Campoo está Peridis, e con eso xa decimos todo, non? E que é impresionante e recomendo. Pero cando un entra ali se encontra isto. O sea, se encontra un bo traballo de conservación, de restauración, de difusión, de explicación, de divulgación, de todo o que se queira, non? De educación, información e cultura. Pero con unhas luces de discoteca, con perdón. Isto é unha chanza, pero con unhas luces que mediatizan a visión dese complexo románico, non? Non sei se é unha concesión que despois me parece que hai algunha diapositiva que tamén fala deso, unha concesión ao que pide a sociedade. E isto é como comentaba antes do turismo, o sea, conservamos só para os turistas e preparamos o patrimonio só para impactar a sociedade, só porque a sociedade nos pide publicidade, nos pide difusión, nos pide moitas luces, moitos xogos, é dicir, moito consumo de patrimonio e ás veces eso va en detrimento dos propios valores intrínsecos do patrimonio, porque se pensa na sociedade e a sociedade, se lle dan un patrimonio entre aspas, soso, non lle gusta. Ahora, se lle dan un patrimonio cheo de luceciñas, moi adornado con toda a linguaxe publicitaria que se queira, encántalle, non? Eu teño, perdón pola anécdota, visitaba eu o castro de Santa Trega. Había unha parte do castro, da Citania, a chamada Citania, o castro de Santa Trega, que estaba xa restaurada. Restaurada, ademais, naquel entón, con cemento, e onde se veía, ademais, bueno, a liña de restauración, e había moitos visitantes que paraban nesa zona. E había outra zona que aínda non fora restaurada, que estaban os restos arqueolóxicos tal cual foron excavados, coas súas erviñas, coa unha pedra movida. E entón os visitantes miraban para e dicían, no, eso non se visita. O sea, os restos fetén, os restos orixinais, quedaban preteridos frente á casiña coa súa palla e os muros perfectamente escuadrados e perfectamente limpiños. Eu aí quedeime a velas vir, confésolles. Logo, no patrimonio cultural, como digo, aí están a historia e as súas pegadas, pero hai moitos intereses, hai moitas presións, inciden as crenzas a hora de intervir no patrimonio. Moitas veces os restauradores din, os conservadores e os propios, todos os técnicos de patrimonio, os arquitectos, dicen, isto sobra, isto se elimina. E non sabemos se o que se elimina a veces é importante ou non, ou é a razón dese patrimonio cultural ou non. A non nos pode parecer que é tan esencial, pero cando se creou ese patrimonio resulta que eso era o prioritario e o primordial, o que a nós hoxe nos parece tan esencial. Ben, as diapositivas que acompañan son, pois eso, para acompañar, pero hai que contar moitas veces con todas as circunstancias que se dan cando intervimos no patrimonio. Non é só unha cuestión bueno, o que decidan os técnicos, o parecer os políticos que remedio e a atitude da sociedade. Despois, se queren, no coloquio podemos falar da actitude da sociedade. A sociedade, as asociacións culturais, sabemos que nos demandan que hai que conservar o patrimonio e que hai que facer conservación preventiva tamén. Pero, se preguntamos, se facemos referenda, en plural latino, se conservamos patrimonio ou non, cal sería o resultado? Levaríamos as maus á cabeza, todos recoñecen que nos levaríamos as maus á cabeza. Porque esas cousas non se preguntan, porque preguntar é perigosísimo. Preguntamos nunha aldea se hai que conservar un castro ou unha mama, cal sería a resposta? Cal sería o resultado do referéndum?
Decía un portugués amigo xa morto, que algún dos presentes coñeceu seguramente, Carlos Alberto Ferreira de Almeida, que o patrimonio non pode ser democrático. E contaba unha anécdota cando redactaron a Constitución portuguesa, despois da Revolución dos Cravos, do 25 de abril, discutindo no Parlamento a Constitución, salía a palabra que, e puxeron a votación os diputados portugueses se aquel que era causal ou relativo. Gramaticalmente, se aquel que era causal ou relativo. E o decidiron que era causal ou que era relativo. O decidiron os políticos votando. Como se pode votar a sintaxis ou unha norma gramatical? Bueno, se leváramos a votación aos distintos parlamentos cuestións do patrimonio, aseguríos que nos volveríamos tarumba. Creo eu, vamos, é unha opinión. Este é o gran esquecido da conservación preventiva, o patrimonio urbano. Porque, claro, todos sabemos que hai que facer conservación preventiva no Pórtico da Gloria e nos fondos dos museos, non hai discutir ninguén. Pero cando nos metemos co territorio urbano, cando nos metemos co patrimonio urbanístico, aí non hai conservación preventiva posible. As presións e os intereses e a propia civilización, se é que tal, vai por outro camiño. Pero tenes aí un punto de Lugo, que é a Porta de San Pedro, a antiga Porta Toledana, unha foto dos anos 60, e outra foto do ano pasado, ou de hai 2 anos. O primeiro que isto daría moito o que pensar, tampouco quería excederme demasiado, quería ir acabando. Para empezar, a porta de San Pedro, que ven na imaxe de abaixo, esas torres son novas. Esas torres se fixeron no ano 72-73 a raíz da retirada das casas que estaban adosadas á muralla romana de Lugo. Aí só quedaban uns cantos sillares, seino porque fixen a tese de licenciatura sobre a muralla, e cando eu a estudiei aí, só quedaban uns cantos sillares das torres de flanqueo, pero hoxe as torres de flanqueo están completiñas, con os sillares preciosos, tan preciosos, que os turistas o que fan a foto é esas torres. Están facendo unhas fotos ás torres de 1973. E moitas veces, como símbolo da muralla de Lugo, en promocións mercantiles ou en promocións turísticas, pois poñen as torres da Porta de San Pedro feitas en 1973. Moi ben feitas, moi ben feitiñas, imitando ademais o aparello de tipo romano, afortunadamente sin almofadado, pero o tipo de sillar si está ben feito. Ben, pero me chama máis a atención esta esquina que vemos aquí, que era a esquina por onde entraba, por un lado, o camiño de Castela, e por outro lado, aquí dando a esquina, o camiño primitivo de Santiago, que ven de Asturias, e que é o primeiro camiño de Santiago, o camiño primitivo, por eso se chama así. Entraba, esta era a visión nos anos 60, como digo, esta é a visión hoxe xa non quedan estas casas, porque aí se opta por urbanizar. Hai que urbanizar, ademais, hai proxectos urbanísticos importantes, moi importantes, que priman sobre un patrimonio mundial como a muralla e outro patrimonio mundial como o camiño primitivo. Pero aquí ninguén falou, ou moi poucos falamos, da conservación preventiva, porque parece que a conservación de patrimonio en cuestións de territorio urbano, en cuestións de patrimonio urbanístico, é moito menos importante. En cuestión de patrimonio construído é moito menos importante. E isto, por mí, é unha desgracia, é unha pelexa continua que, o sinto moito, pero levamos as de perder. E, por último, o patrimonio etnoantropolóxico e a conservación preventiva. Xa decía ao comenzo que é difícil pensar que podíamos facer conservación preventiva sobre o inxente patrimonio etnoantropolóxico que temos. A imaxe de arriba, que é un esteleiro de Ribeira, o esteleiro de Purro, en Bueu,
plantexaba uns problemas de conservación, plantexou uns problemas de conservación moi curiosos, porque, claro, era unha carpintería de Ribeira que estaba teitada de uralita. Entonces, como se iba a consolidar, como se iba a restaurar un tellado de uralita? No século XXI íbamos restaurar, íbamos recolocar un tellado de uralita. Bueno, se buscaron solucións, se estudiou, se pensou de todo, desde tirar o esteleiro a fundamentis hasta facer unha instalación nova para a carpintería de Ribeira, non? Se buscou unha solución, bueno, quen vaya ali, pois verá que se pode o que ten de acerto e o que ten de desacerto, non? E outros exemplos que poño aquí, de muiños, de hórreos, de ferrerías, a chamada feira medieval da Golada, que presentan uns problemas de conservación, de que criterios aplicamos nestes casos. Non reconstruímos todo tal cual, facémolo conténdonos un pouco, cada caso será un mundo. Isto en conservación, non sei agora, pero antes era casi o primeiro que aprendíamos. Cada caso en patrimonio mundo, hai que ver as circunstancias, hai que ver non só como está, non só o que lle pasa, sino tamén de onde ven, que é o que supón, que queremos transmitir, etc. Falando de problemas de conservación etnográfica, que facemos coas pallozas? O eterno problema, que facemos coas pallozas? Lles obrigamos aos paisanos a que sigan vivindo, sigan utilizando as pallozas tal cual. Lóxicamente, os paisanos, a maioría deles optaron por poñer unhas chapas metálicas cando ninguén botaba mal das pallozas. As fotos son de Piornedo, pero podía ser de calquera outra aldea das serras orientais lucenses. E sigue sendo un problema. No ano 2022 siguen sendo un problema as pallozas das serras orientais de Lugo e de Ourense. Porque estamos no de sempre, e se ven debates nos medios, non podemos obrigar a que, por suposto, a que as familias sigan vivindo en pallozas, pero nin siquiera que as utilicen para de cuadras, ou de almacéns, ou de palleiras, ou de celeiros. Hai debates moi vivos en torno a isto. E o primeiro que se di é o de sempre, que subvencione a Xunta, que subvencionen as institucións, a Diputación, o Concello, a Xunta. Outra, non me tin aquí ningunha diapositiva, pero están moito nos medios. A cuestión das fortalezas, dos castelos e das torres. Durante un tempo, e ainda hoxe, cando se fala da ruína dun castelo, dunha torre, dunha fortaleza, pois nunca falta un, periodista ou non, que di que o compre a Xunta, que o compre a Diputación, que o compre o Concello. Eu nunca vin en ningún, por lo menos creo que en ningún país do occidente, da nosa civilización occidental, que a solución do patrimonio sexa que as institucións compren o patrimonio. Porque é impensable, é imposible. Pensamos todo o patrimonio que tería que comprar, que se tería que comprar en Galicia, todo o que está en perigo ou arruinado, é imposible. Hai que buscar outras solucións. E a solución parte, en primeiro lugar, da propia sociedade, da propia asunción da sociedade de que iso é patrimonio. Que ten que haber liñas de subvención, que se poden comprar cousas, iso é obvio, é evidente, pero a solución non pode estar aí solo. E volvemos outra vez a preguntarnos, a sociedade está pola labor de conservar o seu patrimonio? Moitas veces non o conserva porque non ten medios, pero outras veces ten medios e non o quere conservar. Ou deturpa, ou deteriora, cree que o conserva e o está deteriorando. E xa que falamos de medios persoais e técnicos e os recursos económicos, poño aí, por desgracia, que un problema que eu creo que non vai a menos, sino a máis, e con novas variantes. Agora vemos que sempre foi así, pero agora moito máis, porque claro, agora como patrimonializamos máis cousas, os medios das administracións, de todas as administracións, non chegan a nada. Se antes chegaban ao 5%, pois agora chegarán ao 2,5%. E se buscan as solucións máis curiosas. Se encargan informes a Traxa,
ou se quere cubrir o expediente, pois cun par de bolseiros, non? E creo que eso é completamente insuficiente, non? E logo está o papel, a potenciación, xa que aquí hai moitas conservadoras e restauradoras, o papel dos técnicos conservadores e restauradores que moitas veces, tantas veces, son insuficientes, non? En resumo, creo que hai que conservar prevendo os danos, como indica o nome de conservación preventiva, con esa señora que barre e cambia os mantéis, pero mellorando ese sistema, obviamente, e utilizando o patrimonio, pero sin modificalo ata de usurpación, ata que o utilizamos tanto que o cambiamos, que o desfacemos, acabamos con el, non? Agora se ven discutindo hai anos o turismo sostible, o turismo sostenible. E a pelexe é que entendemos por sostenible? Que entre canto máis xente mellor ou non? E aí, cada caso tamén é un mundo, non? Pero, obviamente, se pensamos na transmisión do patrimonio, na asunción e na transmisión para ter máis información, máis educación e máis cultura, pois a solución non é simplemente, pois nada, intervimos para facelo bonito e que veña moita xente. Conservación e intervención preventiva ou paliativa sin recreacións excesivas. Bueno, isto xa é repetitivo. Eu paro aquí, moi agradecido pola súa atención.